Así foi como a avoa comezou a contar a historia de Viramontañas aos nenos. Este lugar é perfecto. Sí, señor. Fai frío e con el ruido no resto do sería conmigo. Eu quedo aquí. Anda, alguén novo por aquí, boas. Boas. Quen é vostede? Eu son Viramontañas. Unha de normal que aquí non encontrou o seu sitio. Anda, pois perfecto, neste boa xente bebida. Anda, escute que hai un novo habitante, benvido. Moitas grazas, pero agora se me disculpa con instalar na micrófona. Ah, sí, perdón, se ten calquera dúbida, aquí estamos, veciños. Mentres acontecía isto, Pura, unha das veciñas máis cotillas do pobo, escuitara, e mentres Viramontañas se acordase, reuniu os veciños para contar a nova. Veña, xiña, que cando remate de instalarse, teremos que ir todos e todas a presentarnos, non? A ver, alguén sabe quen é este home? De onde saiu? Vaya nariz ten. Nin idea, pero onde será mañá noite boa? Nin idea, pero podemos facer unha tela todos juntos e listo. Perfecto, vou sacar as miñas mellores galas. Seca mañá. Seca mañá. Seca mañá. Todos están moi contentos, pero cando os veciños daquel pobo cerraron os ollos para dormir. Ui, non que sei por iso, mas parece que vai acabar o mundo. Este home, vira ollos, vira como se chama. Viramontañas, Pura, que xa non te acordas. Mas isto non pode ser, home. Vou chamar os veciños. Veciños! Pura chamou a todos os veciños e veciñas en medio da noite. Isto non pode ser. Aquí non hai quen durma. Tens toda a razón, cando mañá chego a palpar marchar asustado. Non me extraña, vaya ruido. Pois isto non pode ser. Todos e todas queremos ter agasallos de Nadal. Era boa quedarse en agasallos por espión. Eu creo que se lle topamos un nariz non roncará. Non, mellor que non durmo, temos que mantelo desperto. Sí, temos que facer algo. Eu propoño que entreteñamos toda a noite que non durma. Bueno, pois agora intentar dormir e mañá vamos ao lío, que ese home non nos vai quitar o Nadal. Seca mañá. O día seguinte, todos os veciños e veciñas prepararonse para a noite boa. Puxeron unha mesa, traeron todos xuntos e comenzaron co seu plan. Xogaron as cartas, a oca, partís. Pouco a pouco, algúns quedando dormidos en riba da mesa, ata que Viramontañas decidiu marchar. Eu creo que vou marchar. Non, se aínda quedan moitos xogos. Agradezo ao veciño, pero estou canso. Así que vou dormir, así desperto cedo para mañana abrir os agasallos. Xa fai moito que non me trae. Non me extraña! O que? Nada, veciño, boas noites. Bueno, pasamos ao plan B. Tapar as nariz, poñedemos algo para que non vos recoñezan. Que guapos estamos. Os veciños entran con moito cuidado na casa de Viramontañas, un rodo de algodón xigante para taponar a nariz. Entre todos puxeron os tapóns, comprobaron que non roncaba e marcharon. Bueno, operación realizada con éxito. Boas noites, veciños. Marcharon todos a dormir cando de pronto... Intentaron dormir e cando despertaron pola mañá non tiñan as setas debaixo da árbore. E
É moi triste ser unha praza onde atopar unha caixa cunha nota. Anda, unha nota, unha lera, entendede? Queridos veciños, con tanto ruido non poden deixar as agasallos porque me puso unha dor de cabeza que non me deixou ler as vosas cartas. Pero non vos preocupedes, porque alguén acordouse de vos. Os veciños non entendían nada e empezaron a alegrarse. Pero que pasa? Que quere decir esa nota? Non sei, pero é mellor preguntarlle a Viramontañas. Todo o pobo foi ata a casa de Viramontañas. E cando chegaron, había agasallos para todos. Como xa sabía que iba a pasar, adianteime. Bueno, espero que vos guste. Ai, Viramontañas, por que mercar nada, home? Os veciños todos contentos abriron os seus paquetes e cando viron o que tiñan dentro... Capóns? Chapóns para as orellas? Vamos que vos non nos libramos deste home nin con auga quente. Bueno, mira, agora somos un país, no pobo que falta fai. Bueno, vamos celebrar, non somos un máis, pasamos xeito. Vamos a xeito, como dir? Bailando! Ti mira, esa é a música. E así foi como Viramontañas atopou o seu lugar no mudo no de Nadal. ¿Sabes qué Sleigh.